Hay alguna cosilla, hay, hay un par de rodillas tocadas y tal, y hay alguna molesta que otra, pero me parece que esto va a ser un, bueno, una respuesta como digno de aquí a final de temporada. Bueno, no sé, eh, a análise deles, os, os que millora poden facer son eles mesmos, ¿no? pero, pero sí é certo que, bueno, pues a chegada de novos jogadores, eh, eh, a recuperación de algúns ou estado de forma de outros, penso que iso influiu, non? Pero tamén penso que cando se facía esa análise de que estaban eh, feitos polvo e tal, bueno, pues, facían aquelo de la porta, non? A loro que non estamos tan mal. E así é, non? Só hai que ver que nos últimos 12 partidos me parece que, que perderon un, non? Están xogando moi ben e sobre todo gañando con autoridade que, que mete medo, non? Eh, pero que cando deixaron de estar, non? É o campeón, é, non se pode non respetar os campeóns, porque sempre, se son o campeón é por algo, non? E sempre un equipo que está é, no máximo. É. Se fas un recorrido pola plantiña, pola traxectoria deste equipo, é, para min é, bueno, pois... un dos grandes favoritos, non, a, a gañar o centro europeo, igual co Madrid ou igual co Chesca, non? Me parecen que son equipos ...de otra galaxia... Nos vamos a, ...nosotros vamos a probar el partido como se si jugara... Eh, ...ayer jugó en el partido de, de Euroliga... ...y parece ser que se hizo un poco de daño... ...pero al final... ...tanto el propio jugador como su entrenador decían que bueno... ...que no era nada... ...nada grave... ...pero Barcelona no es, no es Navarro ¿no?... ...es Navarro, solo son ...ayer solo ver la actuación de... ...de Ingles y de... Eh, ...Abrines pues... ...pues ya te das cuenta de qué capacidad tienen ¿no?... Y enfrente no estaba cualquiera, que estaba Maccabi jugándose cosas, no, no, era, no era una pachanga. Pues a riesgo de caer en el tópico, eh, tenemos que estar muy bien y que ellos no estén tan bien. Tenemos que estar muy bien en todas las facetas del juego un equipo como este. Ya no solo es un planteamiento eh, táctico general, ¿no? De vamos a hacer esto, aquello, tenemos un plan A, un plan B. Es, eh, tienes que estar muy bien en el balance defensivo, tienes que estar muy bien en el rebote porque son increíbles en, en esa faceta del juego. Pero no solo a lo mejor Jagwai o Tomic, ¿no? que nos vienen más a la cabeza, sino Vitor Sada captura, que captura casi te rebotes ataque por partido. En esos pequeños detalles va, va a estar el partido. Y luego que tengas esa pizca de fortuna de haciendo una buena defensa, bueno, pues que no aparezca eh, pues todo ese talento que tiene ya sí que Vicius, Navarro o cualquiera de los jugadores del Barça que a veces pues te anotan pese a que tú has hecho un buen trabajo, ¿no? Eh, ya te digo, arriesgo de caer en el tópico, pero es así, tenemos que estar muy bien. Y a da vez, tener unha pizca de fortuna y que ellos no estén tan bien. Sí, sí, sí. sí. Bueno, como de cebo aquí en algún outro partido, no? O Real Madrid xogamos francamente ben, non yo podía pedir máis os meus jogadores e perdimos, e, ademais, encaixando, pues me parece que 90 e pico puntos, son ¿no? Que parecía que fóramos un coladeiro e nin moito menos, non? Cando, eh, pois, pues os Julo, o Sergio, no caso do Real Madrid, os Navarros, e que Siquevicius, os... Pois, os... pues, eh, por eso son os mellores jogadores de Europa, non? ¿no? Sí, no, pero bueno, por eso son xogadores de primeiro nivel, cobran os cartos que cobran, están nos equipos que están, non porque teñen esa capacidade eh de anotar por enriba da, da media, de de facer cousas que non están ao alcance de de todos, non? Pero eso son cousas que dependen deles, non? Nós temos que intentar facer o millor que estén nas nosas mans e logo pois pues, eh, non sei, ontem vendo o partido hai un triplo de 8 metros de de Ales Abrines que bueno, pois pues, Un aplauso, non. Meticelo moi ben, eres moi bo. Home, perden, perden dúas cousas, non? Perden dúas cousas. Primeiro, eh, dendo punto de vista eh anímico, non? O o, o carácter competitivo de Pep Michael, eh, a súa fortaleza anímica, é eh, un xogador que que nos partidos quentes sempre está sempre rinde non? Eh un dos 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 motores anímicos do do Barça e dendo punto de vista técnico pois, pues, todo este xogo que tiñan de co tres eh, de espaldas ao aro os aclarados para el eh, a súa capacidade para xogar, repito preto do aro, en contraataque rebote de ataque o que é Pit Michael non? o bueno, que ok, un dos millores treses de Europa cando perdes de todas formas teñen armas e recursos eh, suficientes non o seu bagaxe táctico é moi alto e, e se non xogan para os posteos dos treses van a xogar as saídas bloqueadas para os tiradores os, os bloqueos directos eh, son un equipo que ten moita variedade e sabe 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 atacar moi ben as defensas rivais es que non eh, no, no ten nada que ver porque non ten nada que ver os participantes en absoluto o sea, nosotros éramos hay, hay ocho jugadores nuevos y el Barça no sé cuántos nuevos tiene y si vamos al partido de la del Palau pues también es muy diferente porque en aquel partido no juega ni Jaguay que prácticamente se lesiona al poco de empezar el partido ni Igualas, eh, ni Navarro entonces eh, no, nuestro planteamiento más que ir a la temporada pasada, el último enfrentamiento tal es el, el que siempre os digo cuando jugamos con un equipo grande ¿no? es ser competitivos todo el partido para llegar vivos a ese último cuarto y ahí tener la opción de coger la escapada buena esta que decimos, ¿no? Eh, ojalá sea así, o sea, ojalá seamos capaces de ser competitivos y tener una oportunidad de de vencerlos, ¿no? Y que el partido no se rompa antes de tiempo. Sí, bueno, eh, sabes que o que penso do calendario, eh, tocache e chega no momento que que chega, ¿no? Para nós é un partido é un partido máis Un eh, partido na casa que vamos a intentar gañar Somos conscientes da dificultade De quen é o rival e todo isto non Pero á vez eh, O Barça non é un equipo calqueira non Vai a xogar agora por clasificarse para para Final Four é, eh, bueno, é pues, Un dos máis grandes equipos de Europa E entón, pues, inevitablemente Hai eh, esa atmósfera de, de partido especial, non? E nos, cando chegamos con equipos deste este nivel, repito, que queremos ser competitivos, pero logo tamén eh, vamos a xogar co Barcelona, porque non porque veñan aquí a xogar un partido amigable, sino porque estamos no noso de dereito de xogar, non? e xo bonito, non? que disfrutemos un partido oficial frente a xogadores que dentro de 15 ou 20 anos falaremos lembras cando veu Navarro xogar, lembras cando veu ta, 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 non? Pues, eh, esa parte do espectáculo tamén é eh. Eh, bueno, para nosotros, los profesionales, por supuesto que queremos engañar por arriba de todo, pero claro, cuando ven un equipo como este, el motivo de disfrute, yo pienso que para todos, ¿no? Bueno, yo creo que con el club nunca estuvo cuestionado, ¿no? Porque lo renuevan y, o sabes que lo que ha hecho Xavi como entrenador es que solo hay que ver su currículum, ¿no? Es, eh, so, somos, somos muy españoles, ¿no? Eh, en el momento que a uno le, le va bien, pues lo, lo, lo encumbramos, pero como... como baje dos o tres peldaños o buf, ya queremos que eh, vamos, a mí Xavi me parece uno de los entrenadores más grandes que caen en este país y están ahí sus sus méritos, ¿no? Entrena un grandísimo equipo, una gran plantilla, pero es que consigue unos logros eh muy altos, ¿no? Campeón de liga, Final Four, ha sido campeón de Europa, bueno, es que se si ve su currículum es es enorme. Yo creo que en el club nunca tuvieron nunca tuvieron dudas, pero siempre hay ese Eh, Run, rum alrededor, pero bueno, ya ves, ¿no? los últimos 12, 11 victorias ahí están. Eh, bueno, si Dios quiere, espero que sea así. Ojalá se clasifiquen para para la Final Four ¿no? y, y van a ser un, uno de los, de los favoritos de los que van a pelear. Y bueno, y en la liga ya no tengo nada, claro que van a estar ahí hasta el final. Han ganado la Copa del Rey, ¿no? Pues mal del todo no va, ¿no? Bueno, pues mira, ayer le preguntaban, perdón, eh, onte preguntaban lle o seu adestrador e bueno, tres, cuatro días para preparar o playoff contra Panathinaikos e iso non, o domingo temos un partido no, no, no multiusos Fontes do sal, un partido moi importante para nós Barcelona, Madrid, este tipo de equipos están máis que acostumados a xogar dous e tres partidos entre semana e van a vir aquí a, a, gañar por arriba de todo onte que era un partido no que o Barça entre comiñas non se xogaba nada xogaron a polo partido dentro do primeiro minuto e tiñas que ver se si o biche des algún os enfados do adestrador no, nos tempos mortos porque o Barça o Barça ten un prestixo e, e vai a vir aquí con todo sen ningún tipo de dúbidas sen ningún tipo de dúbidas